sabedes que aquí na Hora Galega gustanos moito ir rebuscando por todo o país nos negocios máis antigos. Pois atentos porque hoxe atopamos o coche máis antigo de Galicia, é o Gorecho amarelo. Atentos porque este coche chegou á familia de Manolo no 1906. Mercou no Antonio, que é o bisavó de Manolo, despois pasou o avó de Manolo, despois o pai de Manolo e agora ten o Manolo, que, por suposto, cun coche con tanta tradición e historia na súa familia, el coidou como ouro en pano. 120 anos de coche. 120 anos, eh? Non, é que ollo. Bueno, mirade se é antigo este coche, que a mí chama moita atención a súa matrícula, PO 16. E non hai máis, porque claro, no 1906 non había moitos coches que matricular nin por Pontevedra nin outro punto. Pero bueno, a pregunta é, Rocío, como se mantén tan ben un coche de 120 anos, Está claro que é unha familia maravillosa, que o cuidaron sempre super ben, pero é que Manolo, agora Manolo ten unhas mans pro coche. Manolo foi campeón de rallies, tamén de circuitos de velocidade, sabe do que fala. Sabe. Entende moi ben o seu coche. E mirade que bonito ten un coche con case 120 anos. Manolo, aquí neste garaxe onde tedes reliquias varias, que podemos facer unha reportaxe de cada unha, creo, Sí, señor. E sobre todo temos aí a joia da corona. A joia da coroa. O coche que comprou meu bisavó para seu fillo e vai facer 118 anos que leva aquí na nosa casa, nas nosas mans. Vamos a destapar, parece. Vamos aí. Veña, adiante. Aí vai. Chamadrelle cariñosamente como? El Gorecho. Meu bisavó Sanjurjo Badía viña de Santiago a Vigo todas as semanas e viña en este coche o avó con un chofer. Salimos con el cando fai bo tempo porque, como verás, ten aire acondicionado integral. En estes días de frío, se andamos con el, morremos todos. Aquí nesta porta temos aquí un escudo... É un escudo de arma que lle fixeron os amigos de meu pai ao coche, que representa un pouco o que facían eles de rapaces con 20 e tantos anos. O casco de duque con gafas de motorista. El escudo de Galicia. El escudo de Vigo. Acá da Cávila, que era o sitio onde iban a tomar copas. Este ten moita coña porque un volante con un hacha, que quere decir que o volante somos unos hachas. E despois o lema do coche, máis veloz que la saeta. Tú decías antes de entrar de que a vosa familia, Sanjurjo, non, que sempre tuvo moita relación co mundo do motor, non? Sí, porque os primeiros rallies aquí en Vigo os fixo Manolo Pestana, que estaba casado cunha hermana pequena de meu pai, foi o que fixo toda esta colección de coches que mirámolos aquí. Eu empecé de copiloto de Manolo Pestana, que tiña un Peugeot 403, e cando tuve esa edad para ter o carné de conducir, pois empecé a facer os rallies que se facían por aquí, pola zona de Vigo e pola zona de Galicia, pasábamelo moi ben. E cal é a seguinte cita que pode ter este Gorecho? Vamos a salir en canto chegue a primavera. Solamente salir co coche, darlle unha volta, sinte unha satisfacción verdadeiramente enorme. Cada kilómetro que andas é un kilómetro de vivencias.